Cando este cantar poeta, na lira xe me entonas, non sei o que por min pasa, que as lagrimiñas me afogan. Que ante de min cruzar vexo, a virgen mártir que invocas, cos pés cravados de espiñas, cas mans cubertas de rosas. En vano a gaita tocando, unha alborada de gloria. Sons polos aires e espalla, que can nas tembrantes ondas. En vano baila contenta, nas eiras a turba louca. Que aqueles sons tal me afrixen, cousas tan tristes me contan, que eu podo dicirche? Non canta que chora.